Interinidades, mentira. Rotunda mentira. Montón de postos de trabajo de administración pública no se cubren ni con interinidades, sí con contratos de día, en un auténtico fraude de ley na contratación y un abuso de contratación. Os orzamentos non se executan, e é certo, lle puxen antes o exemplo do dique flotante de Ferrol, pero podemos revisar a ver como se cumplen no 2014, por exemplo, os orzamentos do IGAPE ou cantos dos centros de saúde comprometidos ao final construense. Veremos o que pasa a finais de 2014. En canto á formación, me di que hai un incremento dun 55% de prazas, e canto incremento hai de demanda de formación. Estamos nun país con un gran desemprego de xóvenes que non teñen traballo e que, polo tanto, pretenden formarse e estudar. Outros mozos que siguen estando en idade de estudar é o que pretenden. E moitos adultos, xa en idade de non estudar, pero que están no desemprego, é que pretenden mellorar a súa formación e a súa calificación profesional formándose. Pero é imposible neste país porque non hai plazas. Sobre todo, é imposible creerlle a este goberno que pensa nun futuro máis tecnolóxico con empresas máis avanzadas cando non forma os traballadores e as traballadoras para afrontar ese futuro e os deixa como unha man de obra pouco cualificada. Faltan oportunidades para actualizar os coñecementos dos traballadores en activo. Non hai horarios para que os traballadores se podan formar na formación profesional ou na universidade despois do seu horario laboral. En canto a demografía, incentivos fiscais, o único que se lle ocurre a vostedes, pero que resulta que as familias máis necesitadas non fan a declaración da renda, non teñen retención, polo tanto, a esas familias máis necesitadas non se lle está axudando. Para mellorar a demografía, o que non podemos ter é unha poboación que viva de salarios que non chegan nin a ser mileuristas, que se lles quite a súa vivenda independentemente de que teñan fillos o seu cargo. Donde está a protección da infancia, cando se permite que nenos e nenas neste país pasen fame? Porque o señor Puy non está, é unha pena, pero non se acaba de enterar que en este país hai pobreza real, pobreza extrema. Hai pobreza en fogares donde non entra un euro e que teñen menores ou maiores o seu cargo. Falan de que a demografía e a migración non se poden relacionar. 60 galegos e galegas emigraron o día durante o ano 2013. 117.000 galegos levan emigrado dende o ano 2009 ao resto do Estado. Un 35% dos que emigraron son menores de 29 anos. É dicir, está migrando precisamente aquelas persoas que están en edade de ter fillos. O Producto Interior Bruto, di que aumentou o Producto Interior Bruto per cápita, oulle digo, o que aumentou foi a desigualdade e o que baixou foi o salario medio dos galegos e das galegas. A risga non chega, por moito que incrementen, non chega para cubrir as necesidades. Eu aí atrás facía unha xestión por unha familia, unha parella con un fillo que ganaron 8.000 euros porque el traballa no mar. A solución que me deron desde a Administración é que a única forma de que cobraron axuda sería divorciándose. Esa é a solución que dá o goberno aos galegos e as galegas. En canto ás exportacións que tanto presumen, levan en caída libre todo o ano 2014 por debaixo do ano 2013. O único que sabemos exportar neste país é man de obra barata. En eso, dende logo, este goberno é campeón. O apoio ao tecido industrial quedou demostrado no apoio efectivo recibido por Barreras, recibido polo naval público de Ferrol, recibido polas auxiliares do naval, recibido polas auxiliares da automoción, recibido polos traballadores e o futuro empresarial para unha vida digna e un traballo digno en Citroën, o mismo apoio que recibiron as empresas e os traballadores e traballadoras de Pórtico Freire Mar, por exemplo, entre outras moitas, por non falar xa das concesións administrativas de servicios que fai a Xunta que condenan a pobreza a clase traballadora galega. E para o colmo, xa o escándalo maior, é que a conselleira de Facenda nos diga que sin préstamos como vamos a manter os servicios públicos. Señora conselleira, nos está dicindo que o noso futuro depende de que nos presten diñeiro para sempre. Por que non buscamos os fondos nunha política de impostos distinta, unha política de impostos que grave as grandes fortunas, as grandes empresas, unha política de impostos que reclame que as empresas que teñen
sede en Galicia y que explotan os nosos recursos tributen en Galiza, por exemplo, gas natural fenosa, entre outras. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas.